Plaza Aguirre, algo máis, pois, bueno, máis, un pouco máis, vale por aí, vale por aí. Aí estamos. Cuidado, que vamos aí. Vale, aí. Sonrisa, por favor. Vale, ahora, pues irades un poquinho, perdón, hacia mí, así, tal cual, ahí está. Vente un poquinho máis para adiante, tú tamén. Vente un poquinho, ahí está, vale. Perfecto, pues tal cual estades, nos sentamos atrás. Xa falaches que paso todo. Este es tú. ¿Cómo? Eres tú pa aquí. Que te estudias vosotros. Sí. Ay, Sí. Os gravo. Empezamos, sí. Bueno. Venga. Así, así. Bueno, moi bo día a todos e a todas. O primeiro, moitísimas gracias por a prensa, non, por vir a cubrir esta importante presentación, unha xornada que presentamos hoxe aquí na Deputación de Ourense, que é, bueno, pois moi especial, non, porque é a aposta desta Deputación polo emprendemento en feminino. Acompáñame nesta mesa a presidenta de os Xóvenes Empresarios de Ourense, Noelia, e a vicepresidenta, Alba, e tamén o director da área de Benestar, que é a persoa que, bueno, pois está xestionando este programa que vimos a presentar hoxe aquí. E a idea é facer unha xornada que tería lugar a próxima semana, o próximo martes 4 de novembro, no Carballiño, para presentar un programa que xa leva moitas convocatorias aquí, que o Emprendou en Feminino, que está xestionado pola área de Benestar, e por eso me acompaña aquí o seu director, José Juan, e que leva moitos anos de éxito, pero este ano queremos bueno, pois darlle unha maior visibilidade a través da colaboración cos xóvenes empresarios, coa Asociación de Xóvenes Empresarios, empresarias. O que pasa que, como vedes aquí, a súa presidenta e a súa vicepresidenta son mulleres, e hai unha ampla representación de mulleres na Asociación de Xóvenes Empresarios, que nos, bueno, pois nos enche de orgullo tamén, porque ao final pois son os que inician eses proxectos empresariais e que hoxe en día pois xa son moitas mulleres que o están facendo, pois nos enche de satisfacción. E esta xornada que vai a ter lugar o próximo martes se basa nese proxecto que esta mesma semana o presidente da Deputación, Luis Menor, presentou tras a xunta de goberno, pois presentou a cantidade, non, de beneficiarias dese proxecto, desa convocatoria, que, se non me equivoco, son 35 mulleres emprendedoras que van a levar pois unha axuda desta Deputación por presentarse a ese programa e por pois poñer en marcha unha iniciativa. Que queremos facer? Pois, non, o programa creo que chegou a máis, a 74, sí. Perdón, 74 beneficiarias, 74 beneficiarias, pero a xornada que se vai a facer a próxima semana no Carballiño sería con 35 mulleres, non? Que sería en colaboración coas xóvenes empresarias e que elas, bueno, pois sería unha xornada na que estarían presentes tanto esas mulleres beneficiarias como as propias empresarias para dar de AGE, para dar, bueno, pois axuda e colaborar e facer pois un networking entre elas que vaya, bueno, pois que teña un resultado pois digamos enriquecedor, non? Ao final a colaboración neste caso público-privada que se fai dende esta Deputación con ese proxecto para pois dar cabida, non, a novas mulleres que emprenden o seu negocio e coa colaboración dos xóvenes empresarios que ao final xa teñen, digamos, unha estructura e poden contar os seus casos de éxito na maior parte dos casos, non? Porque ao final elas empezaron esta iniciativa seguro que moitas veces con pouca axuda e tras pois asociarse e integrarse nesta asociación, pois obviamente pois obteñen moitísima. Moitísima máis apoio e son capaces de afrontar as súas iniciativas con maior acompañamento. Eu, por parte da Deputación, solo poñer en valor que seguiremos, non, apostando polo emprendemento, co emprendemento en feminino, como este caso, este proxecto, pois se seguirá apostando por el dende a Deputación, igual que se fixo este ano, se seguirán con próximas convocatorias. Agradecer, por suposto, a área de benestar, que leva anos pois con este proxecto, e este ano pois quisemos darlle esta visión con esta xornada que presentamos hoxe aquí do próximo martes en Carballiño, na fábrica de papel, unha xornada que empeza pois cedo, a partir das 9 da mañá, que agradecemos ou aproveitamos, perdón, desde aquí para invitar a todos os que unha xornada aberta que queiran participar e que esas mulleres e que van a participar deste proxecto e que van a estar acompañadas por AGE, por suposto, a quen lle quero agradecer esta colaboración tamén, pois creo que vai a ser unha xornada de éxito e algo diferente que ao final pois seguramente todas poidan sacar pois algo en positivo. Así que nada, agradecer a presencia de AGE aquí, que lle vou a pasar a palabra a súa presidenta Noelia para que, bueno, faga a súa valoración e nos aporte seguramente algunha cousa máis. Así que gracias a todos e a todas. Gracias, Marta. Bueno, en primer lugar, nosotros tenemos que dar las gracias a la Diputación porque llevábamos, la verdad, bastante tiempo en mente con un proyecto de este estilo, pero por temas organización y económicos es un poco complicado desarrollarlo. Que se haga en Carballino, nosotros la verdad es que llevamos ya un par de años intentando llevar los eventos un poco hacia las afueras, no centrarnos solo en lo que es la ciudad de Orense. Entonces estamos intentando movilizar un poco, pues eso, a la gente y sacarla de lo que es el centro. Y el motivo es ese, dar visibilidad también a las comarcas, porque al final está claro que Orense ciudad hay emprendedoras, no vamos a decir que no, pero también las hay en las afueras y es un poquito más complicado mover a esa gente. Entonces el motivo de que se haga en Carballino pues no es más que ese. Nosotros creemos que van a ser unas jornadas, por nuestra parte es la primera vez que lo vamos a hacer así y creemos que va a ser muy productivo simplemente por darse a conocer y explicarle un poco a la gente, pues, lo que es el asociacionismo y hacia dónde pueden guiarse después, porque esta gente que emprende muchas veces está perdida en el momento de iniciar y no sabe a dónde acudir. Entonces nosotros lo único que queremos es, pues, darle un poco de apoyo y decirles, pues, que si necesitan cualquier cosa siempre hay una mano ahí para cogerlos. Bueno, como dijo Marta, estáis invitados a las jornadas. Creemos que hay que darle visibilidad porque es un proyecto que queremos que siga en ocasiones futuras. No sabemos si de esta forma o a lo mejor, visto este año cómo se hace, podemos darle otra vuelta con la Diputación. Está claro que eso se verá el próximo martes, pero creemos que es un proyecto para que lo vea la gente y para que vea que aparte que en el rural sí que hay futuro y que sí hay gente que puede desarrollar su actividad ahí. Entonces, bueno, lo más importante aquí es la visibilidad que le podemos dar entre todos y desde luego que se apunte mucha gente y que venga gente para ver lo que se puede hacer desde Orense. No sé si Alba quiere aportar alguna otra cosa que es. Todo perfecto, no nada más que añadir. ¿No? ¿Alguna pregunta? ¿Alguna? Mira, de todas las cuestiones que os formulan de esas peticiones de ayuda que os hacen las mujeres, bueno, las emprendedoras, ¿cuál es la más recurrente? Uf, la más recurrente suele ser, una vez que empiezas, la captación de clientes. O sea, es todo muy bonito, a ti te venden todo como vas a montar una empresa, vas a tener muchos clientes, y dices: "¿Y cómo capto los clientes? ¿Cómo salgo a la calle?". Está claro que hoy en día la era es las redes sociales y es un punto muy, muy fuerte para captar clientes, pero tú tienes que traer a los clientes a tu área y lo más complicado suele ser eso. ¿Cómo capto clientes? ¿Cómo salgo? ¿Salgo a la calle? ¿Cómo hago? Entonces, tanto hombres como mujeres, suele ser el hincapié ahí que nos suelen preguntar. Nosotros damos esa red de apoyo, red de contacto. Nosotros tenemos eso, esa red de contacto para, pues, por poder decirle, pues cada uno al final tiene que buscar su mejor apoyo, pero bueno, por lo menos dar una opinión y una ayuda para poder llegar a, como se suele decir, a buen puerto. Y bueno, si podéis adelantarnos un poco esos perfiles que van a participar, esas 30 emprendedoras, sectores, proyectos que se van a poder conocer y demás, en qué campos se está emprendiendo en Ourense. Te puede decir mejor que él lo lleva. Pero hai de todo. Vou intentar facer un exercicio de memoria. O que procuramos é que dentro destas 74 proxectos que xa esta semana recibiron, bueno, pois a aprobación en Xunta de Goberno as súas solicitudes, e dicir que aínda quedan preto de 20 máis que tiveron que completar documentación, co cal é unha convocatoria que vai a chegar casi a 100 mulleres emprendedoras e empresarias en máis de 50 concellos da comarca, perdón, da provincia, co cal tamén é importante ter en conta esta diversidade emprendedora. O que intentamos é reflexar nestas xornadas, nas que na maior parte das xornadas de similar natureza falan persoas para emprendedoras, aquí as que van a falar son as emprendedoras. Emprendedoras con empresarias consolidadas como as que temos na mesa, e o que procuramos é, a través de 10 mesas sectoriais, falo de memoria, sector da saúde, sector do comercio minorista, sector de educación, sector de ámbito médico, sector de profesións na que a muller está subrepresentada, estamos pendentes, somos conscientes do esforzo que fan as empresarias que xa foron emprendedoras pero que xa son empresarias para dedicar un día a poder ir a esta xornada. Entón, ainda estamos pendentes. Lembro, por exemplo, unha muller que ten un camión, camioneira, que está pendente das rutas que teñe ese día para poder acudir á mesa na que se va a falar de mulleres que traballan en sectores no que están subrepresentadas. En definitiva, creemos que, bueno, pois un conxunto de mesas plurais, hasta 10, organizadas por sectores, nos cales vamos a poder ter da boca das propias emprendedoras cales son as súas dificultades, cales son as súas e, sobre todo, que nos demandan a administración. O que intentamos facer con esta xornada, que, como dicía a vicepresidenta, se manterá nos próximos anos, é tecer redes entre emprendedoras e empresarias e consolidar o movimento asociativo facendo provincia. Non sei se un pouco con este dibuixo, decía tamén a presidenta de AGE o tema do mercado, da súa principal dificultade. Nas xornadas vai haber a proposta de AGE unha conferencia de 0 a 100 en presencia digital, o cal, bueno, pois tamén era o que máis no demandaba dende AGE, intentar buscar unha resposta a moitas das preguntas das emprendedoras. Emprendedoras todas menores de 35 anos e que levan, bueno, pois un proxecto na maior parte dos casos que ten un ano de vida, por poñer unha media, o cal é oportuno que escoiten de voz de veteranas un pouco, pois, vendo as dúas empresarias que nos acompañan na mesa, dicir veteranas é moito dicir, pero sí que teñen moitos máis anos de trayectoria e xa están consolidadas, xóvenes veteranas, para meter os dous adxetivos. E queremos que vai ser unha xornada, ou polo menos estamos facendo un esforzo para que sea do maior proveito posible.